29.000 persoas gozaron dende que se iniciou a tempada o 22 de marzo das viaxes en catamarán que organiza a Deputación de Lugo pola Ribeira Sacra. Delas 13.000 no que vai de verán, as que se suman preto de 14.000 reservas feitas para o que resta de estación estival. Destes datos tan positivos que se repiten ano tras ano, con esa ocupación elevada das prazas que temos disposición de ofertar, fannos ver que o modelo de turismo, polo que estamos traballando dende fai tempo dende a Deputación de Lugo, pois é un modelo de turismo de éxito, un modelo de turismo de natureza, de esparcemento en pequenos grupos, respetuoso co medio ambiente, que disfruta da paisaxe, da cultura e do patrimonio, en definitiva, que aposta por poñer en valor os elementos claves deste territorio da Ribeira Sacra e que, ademais, é dinamizador da economía e contribúe a fixar poboación no medio rural. Os itinerarios fluviais que ofrece a Deputación para descubrir a beleza da Ribeira Sacra, navegando polos canóns dos ríos Miño e Sil, parten do embarcadoiro de Ponte do Sil, en Monforte de Lemos, e de Belesar Pobo, no Sabiñao, para facer a ruta de Cabo do Mundo.